Pois esta ponte de amizade na que estamos sempre foi un vínculo de comunicación cos nosos veciños de Vilanova de Cerveira. Neste momento hai centos de traballadores e traballadoras que se ven obrigados para ir a traballar aos polígonos ou xente que ven e traballa na nosa agricultura, nos nosos viveiros, se ven obrigados a dar un rodeo de centos de quilómetros para ir a Tui e pasar por Tui Valensa. Este convírtese no único punto, nunha especie de funil, no único punto polo que se pode pasar. É unha decisión completamente absurda, que non ten en conta as necesidades do territorio, que se tomou desde miles de quilómetros de distancia en Lisboa e en Madrid. Entón, non comprenden realmente a relación de permeabilidade, de contacto, de tránsito continuo que hai entre estas dúas partes da fronteira. Aparte que nos retrotaen a tempos lonxanos onde aquí había fortalezas a un ou outro lado, porque había tamén enfrontamentos que se decidían desde moi lonxe. É tamén consecuencia da inacción do goberno da Xunta, dun Feijóo que se parapeta detrás dos medios públicos de comunicación, pero que non está dando a cara polos veciños e polas veciñas desta zona do país, que levan durante estes últimos tres meses reclamando algo tan sinxelo como que se poñan máis pasos transfronteirizos que eviten a incomunicación que hai neste momento e os prexuízos tan graves para tantas persoas. E é tamén consecuencia dun goberno central que vive na improvisación constante.